Hoxe na Ferida Aberta no 36 recibimos a un auténtico arquitecto da memoria. Naceu en Vigo, hai case 97 anos, presidente do Foro pola Memoria Republicana, militante do Partido Comunista, membro de número da Academia Galega, un organismo que presidiu ademais durante 4 anos, e un home dedicado en corpo e alma desde hai décadas á investigación e tamén á creación literaria. Profesor Xesús Alonso Montero, que tal? Moitas grazas por recibirme. Bueno, o agradecido son eu. Bueno, a ver como facemos, non? Para condensar tantísimo traballo, tanta experiencia, non? Son unha entrevista. A min gustaríame que comezáramos, se lle parece, polo principio, non? Polos primeiros recordos que ten da súa infancia. Vostede no 36, que tiña 7, 8 anos. Sí. Que lembranza ten daqueles acontecementos? E deses acontecementos previos, estou falando, por exemplo, do triunfo da Fronte Popular, da campaña da prol do Estatuto, do estourido da guerra. Ten algún recordo desa época? Xusto coa axuda do meu irmán maior, que xa non está entre nós, xa dórome fora, como se di no galego da terra xa, sei que un dos primeiros recordos, e que ten que ver de alguna maneira tamén coa miña biografía política, é o día do triunfo do Frente Popular. Eu digo Frente Popular, que era como se chamaba, por iso non digo Fronte Popular, porque o meu irmán Julio sempre me dixo, cando eu dicía, eu recordo no 36 que ali na taberna de meu pai, e a taberna de meu pai ian xente da estación, maleteros, mozos da estación, carpinteiros, ferreiros, etcétera, etcétera. Era unha taberna máis ben proletaria. Entón recibiron o día ese a noticia do triunfo do Frente Popular, bueno, con auténtica ledicia. Houbo aturuxos, eu non sei se houbo aturuxos, pero sei que había un balbordo especial. E eu, neno de 7 anos, eu percibín que non era día de festa, que non era o día da festa do patrón, que era algo insólito. Que algo pasaba. Que algo insólito. E anos despois, falando con meu irmán, que era un home de esquerdas e que daquela tiña 16 ou 17 anos e, por tanto, tiña unha conciencia das cousas que eu ainda non tiña. E, bueno, pois, eu recordo eso. Como recordo a manifestación do 1º de maio de 1936, que a primeira e a única que se fai en Galicia despois do triunfo do Frente Popular, que fora o 16 de febreiro, mes e medio antes. Por que recordo con tanta viveza a manifestación dese día? Porque eu tiña noticias de que meu irmán, que era pioneiro roxo, ia ir na manifestación. Entón eu sei que madruguei para poñerme ali. Daquela nós éramos moi analfabetos, non dicíamos beira rúa, dicíamos acera, para poñerme na acera, nun sitio así máis ou menos destacado, para ver ben a meu irmão, que levaría unha bandeira ou levaría un estandarte, e para ver a manifestación en que había música, gaiteiros, tambores. Bueno, era a cousa dun neno que vio unha manifestación na que iba o seu irmán. Pero estar máis orgulloso. E eu recordo hoxe, sin necesidade da axuda que logo me brindou o meu irmán maior anos despois, que as paredes das casas, empezando pola taberna dos meus pais, estaban inzadas cunha pintada que era UHP. E ese era o berro que meu irmán e outra xente nova ou non nova da manifestación ia proferindo no transcurso da manifestación. UHP estamos no 36, é un eslogan que se inventou na Revolución de Asturias no ano 34, Uníos Hermanos Proletarios. Antes que falamos privadamente, ti e máis eu, disa Díaz Pardo, agora vai sair Díaz Pardo, porque un día faleille desto, e dixome el, eu ia nesa manifestación. Díaz Pardo aínda non tiña 16 anos, pero era xa militante das Xuventudes Socialistas Unificadas, polo tanto estaba na ala comunista, e eu dixenlle así, bueno, con a falsa inocencia, pois non te vin porque ti eras miudiño. Bueno, Díaz Pardo ia naquela manifestación. E o primeiro recordo que teño eu dunha canción, eu
eu supoño que memoricei moitas cancións na miña vida, porque para iso teño boa memoria, pero a primeira que recordo é que viva Lenin, que viva Carlos Marx, que viva la Tercera Internacional. Este era o estribillo da canción que ian cantando sobre todo a xente nova, supoño tamén que o meu irmán. E o día que lle contei isto a Díaz Pardo na súa casa, poucos anos antes do falecemento del, el empezou a cantar a canción. Estuvo algo así como 8 ou 10 minutos cantando unha canción longuísima, da que eu só recordaba o estribillo. Que viva Lenin, que viva Carlos Marx, que viva la Tercera Internacional. E sempre que conto isto digo, bueno, eu como era bastante analfabeto, dixen, Lenin e Marx deben de ser homes moi importantes nesta cousa da política. Hasta aí chegaba. Logo foi atando cabos, non? Sí, e logo, que será isto da Terceira Internacional? E entonces, en broma, sempre digo, bueno, de maior metereime no Partido Comunista para que me expliquen o que é a Terceira Internacional. E así foi. Bueno, pois eso recordo. E desde logo recordo o estoupido da Guerra Civil, porque, bueno, isto levaríanos moito tempo. Meu pai, que era un home, ia decir franquista, vamos a ver, meu pai era un home da aldea, do Ribeiro, era un home casi analfabeto, era un home traballador do campo, etc., con moitas virtudes nese sentido, pero era un home de pensamento tradicional, pero estuvo preso. Seu pai? Sendo franquista, prenderono, porque resulta que un destacado militante do Partido Socialista de Vigo, pois que vivía en Lavadores, que o que chaman aquí a Rusia chiquita, pois como había tiros, ali houve algo de resistencia, tanto que hasta o día 19, 20, 21 aquelo non estivo nas mans franquistas. E eu podía quedar, porque na taberna de meus pais tamén daban camas. Entón podía quedar aquí unha noite ou dúas e tal e cual, e isto eu sei non moi ben polo que me contou o meu irmán maior. Eu non vin esta escena, e se vira esta escena non a comprendería tampouco. Bueno, e meu irmán maior contoume de que meus pais dicen, bueno, claro, nos podemos meternos nun lío. Que sucedía? Que na taberna de meu pai, onde eu nacín, que se chamaba El Recreo, na rúa Urzaiz, se agora trazamos unha perpendicular, caemos no que foi a taberna de meus pais. Resulta que en esa taberna, a noitiña ou a tardiña, a cúpula do Partido Socialista en Vigo, empezando polo alcalde, don Emilio Martínez Garrido, a cúpula que foi fusilada en Pereiró o 20 de agosto, todos eles, a cúpula tomaba o vaso ali, tomaba unhas tapas, e entón un dos que tomaba coa cúpula, que era o secretario da Casa del Pueblo, decíase del Pueblo, non do pobo, era un tal Brunet. E o Brunet o que lles pida a meus pais que o deixen quedar ali, e alguén delatou esa cousa. E un bo día apareceu a policía, a falanxe e tal, e collen a meu pai. E meu pai fai unha declaración. Eu agora, por Lamela, un historiador da Coruña, coñezo as declaracións de meu pai. Meu pai contou toda a verdade, porque os interrogadores dicían, pero usted tenía afinidades ideológicas con esos señores que iban a su casa. Mire, ideológicas non sei ben o que é, eu sei que eran os señores educados, uns señores que me daba a impresión de que era xente así moi importante, que eran correctos, que deixaban unha propina e que me facían gasto. Eu vivo desto. Logo meu pai tivo moitos apoios de xente de dereitas, tanto que, bueno, estuvo primeiro na prisión de aquí, logo levaron a San Simón, está de agosto a mediados de maio. Recordo o día que cunha especie de cesta no que traería a súa pouca roupa interior e algunha cousa, algún enser, vexo chegar a meu pai que regresa de San Simón. Isto é xa o ano 37, maio do 37. Bueno, todo isto,
Sucede, vou contar aquí unha cousa que parece espantosa, pero a ver se a conto ben. Sucede que entonces nos primeiros días miña nai mandounos para Castrelos. Tes oído falar de Castrelos? Sí. O se Castrelos é hai un parque, sí, tal e cual, pero daquela era unha aldea. Castrelos era unha aldea da periferia de Vigo e ali vivía unha que fora criada da taberna de meus pais. Parece que a taberna de meus pais é un hotel de 5 estrelas, hai criada. É que se miña nai ás 9 da mañán ia á praza e meu pai estaba traballando as viñas do Ribeiro e viña os sábados e os domingos, había que pechar a taberna. Entonces, para non pechar a taberna hai que ter unha criada. Entonces queda a criada na taberna, miña nai vai á praza, etcétera, etcétera, etcétera. Bueno, esa criada chegou a ter moita familiaridade coa familia. Estuvemos na casa e falan coa miña avoa de Ventosela, alá no Ribeiro, de que haberá que, en fin, botarlle unha man a estes nenos pequenos, porque o Benito, meu pai, está preso, e miña nai ten moito que facer, porque hai que atender a taberna, etcétera, etcétera. E recordo que este meu tío Antonio foinos buscar a aldea de Castrelos e trouxonos a Vigo, para logo levarnos á aldea. Bueno, a familia moveuse para botar unha man naquela situación que era moi problemática, inesperable. Sí. Entonces, fíxate ti, o que vou contar. Estou chegando á miña casa e a casa contigua ao bar de meu pai era unha panadería, a panadería do señor Adolfo, e o señor Adolfo, agora seino, era do Partido Socialista. A súa muller chamábase a señora Isaura e o fillo maior deles era algo maior que a min, pero era amigo meu. Xogábamos, el tería un ano ou dous máis que a min, xuntos á pelota, etcétera, etcétera. E eu viña co meu tío Antonio e co meu irmán menor, o Celso, moito menos consciente de todo isto que a min, porque tiña ano e medio ou dous que a min, eu tiña 7 e medio ou 8. E nesto, Fito, que así se chamaba o fillo do señor Adolfo, dime, Suso, a tu padre lo metieron en la cárcel. Dijimos, rapaz. E eu dixen, e al tuyo lo mataron. Claro, porque eu teño unhas determinadas categorías morais. Alguén que matan ou alguén que meten en prisión son xente que non é boa. É o que nos aprenderon, o catecismo do Padre Ascete. Eu non sei o conflito que hai en España, dereitas, esquerdas, eu desto non sei nada aos 7 anos. Entonces, eu entendín que daba a entender el que o meu pai era un delincuente. Entonces, máis delincuente será o teu, porque o teu mataron e o meu só o prenderon. É dicir que o seu pai estuvo en prisión desde agosto hasta primavera do seguinte... Hasta maio, sí, mediados de maio. E a partir dese momento foi cando decidiron que os rapaces debían medrar, debían criarse en Ventosela, non? Non, pero eso é unha visión señoriteira da cuestión. Como foi entón? No, meu pai puxeron a taberna para con moito sacrificio facer unhos aforriños e comprar unhas viñas máis e chegar a ter un capital grandeiro. O conxunto de viñedos chamamos ali capital, sin haber lido o Capital de Carlos Marx, ni nada deso. E meu pai todo o que quería, el e os 4 fillos, nos dedicáramos a traballar aquel capital, un monte de 45.000 metros cuadrados que o desfondáramos, que fixéramos viñas e chegaríamos a coller 300 ou 400 mollos de viño, era unha unidade de medida, o mollo son 132 litros. Eu era fillo, ao final, de labrador mínimamente acomodado, eu non son fillo de labrego era Maneira Vilas, de aí as memorias dun neno labrego, porque seu pai era caseiro, pero eu son fillo de labrador un pouco acomodado, por eso no ano 48, Neira Vilas collo o tren en Santiago, vai a Cádiz, ali colle un barco e vaise de Buenos Aires a traballar na emigración do que sexa. E eu, ese mesmo día, máis ou menos, collo o tren en Ribadavia e vou a estudiar á Universidade de Madrid. Por que? Porque eu son fillo de labrador mínimamente acomodado. E el é fillo de labrego. E como recordan aqueles anos de estudante en Madrid, naqueles anos tan complicados tamén? Pasamos xa á universidade, sí. Bueno, eu vou a Madrid no ano 48. Sí, eu termino
Bueno, gustaríame, antes de chegar á universidade, falar do bacharelato. Do bacharelato. Estuda ali en Ribadavia. Eu, en primeiro lugar, eu aprendín a ler na escola republicana. Claro, eu tiña 7 anos e medio cando se produciu a sublevación militar. Entonces eu aprendín na escola republicana. O 1 de xaneiro do 38, meu pai, primeiro, xa ten os aforros necesarios para adquirir ese monte e tal e cual. E segundo, está farto da cidade onde viviu unha experiencia para el extraña e moi dolorosa, non a esperaba. Ele era un home de pensamento tradicional, aquelo veu. Entonces, vámonos todos para a aldea. Aquí ven, eu creo que un dos capítulos que ben contado, algunhas veces o teño contado por escrito, bueno, creo que tería algún mérito sociolingüístico. Eu chego á aldea con 8 anos, un mes e 8 días ou algo así. E, bueno, chego o 1 de xaneiro e o día 7 de xaneiro eu vou á escola pública. Terminaron xa as vacacións á escola pública de Ventosela e vou cos rapaces de Ventosela. E xogo a pelota cos rapaces de Ventosela os domingos que os rapaces non traballan, porque senón os rapaces traballaban con seus pais, a noitiña, etc. Vamos buscar niños, vamos buscar piñas, etc. E eu estou entrando nun mundo moi distinto. Eu son moito máis culto ca eles en determinadas materias. Sei o que é un teléfono e unha porta xiratoria nun hotel. Eles non saben o que é eso. Pero eu ali son un inculto, porque eu non distingo o canto do merlo do canto do xílgaro. Por lo tanto, a hora de encontrar niños era moito máis torpe ca eles. Cando hai que agatuñar por unha mazaira para irlle roubar as mazás ou os figos ao cura, eles agatuñan mellor que a min, porque eu en Vigo nunca agatuñara por un piñeiro ou por un sobreiro ou por un carballo. Entonces, eu son un analfabeto, casi un analfabeto. Pero hai o problema do idioma, hai o problema da comunicación. Eu non falo galego, eu falo castelán, porque meus pais educábanme para señoritos. Claro, como facían todos. Meus pais eran galegofalantes, cortexáronse de mozos en galego, casáronse en galego, fixeron os seus fillos en galego, e de súpeto xa na cidade pensan que o destino dos rapaces é ser señoritos. Mañán van ser, non digo médicos ou arquitectos ou profesores, oficinistas ou empregados do concello ou así, e o seu idioma ten que ser o castelán. Eu recordo aínda na aldea, na taberna, digo na aldea non, na taberna, miña nai decir: Benito, deixa ao Suso que se marche para a escola que vai chegar tarde. Bueno, pero antes teria que facer tal cousa. Diante de min eu estou oíndos falar en galego. Entonces meu pai dirixes a mí e dice: bueno, Suso, vete ya al colegio. E miña nai dice: ala, coge los libros e vete al colegio. Bueno, isto era o pan noso de cada día na sociolingüística galega daquela época. Polo tanto, eu daquela non sabía que a lingua na que me falaban os meus pais era a lingua A, e a lingua que eles falaban entre sí era a lingua B. Eso soubeno despois. Bueno, chego á aldea. En aldea encontrome con amigos do meu tempo que vamos á escola e que xogamos a billarda xuntos, que xogamos a pelota xuntos, etc. E en que falo eu? Pois en principio falo, ata onde recordo, en castelán, pero eu mesmo me decato, sen estudiar sociolingüística en ningunha universidade, e non tendo máis que 9 anos, eu mesmo me decato de que teño que falar galego, porque a miña aldea era daquela compactamente galegófona. Na miña aldea non había ninguén que falara castelán. Só nas aldeas onde había un cura
que os seus sobrinhos falabanlles en castelán, ou un médico que falaban os seus fillos en castelán, unha aldea próxima que se chamaba As Chabolas, había un perito agrícola, os fillos falabanlles en castelán. Pero en Ventosela non se daba esa circunstancia, por lo tanto en Ventosela o castelán era tan necesario como o checo. Como o checo. Sí. Ben, entonces, dos amigos da escola, había un, algo maior que a min, un ano ou dous, pero íamos á escola xuntos, Modesto Fernández, xa morreu, que un día increpoume ou porque eu falaba en castelán ou porque falaba nun galego moi castelanizado. Se cada dicía, ayer fun a feira, ayer, porque ainda non aprenderá a decir onte, etcétera, etcétera. Entonces el díxome, Suso, ti andas en zocos como a nós, ti andas co pantalón remendado como a nós, ti traballas nos eiros levando feixes de estrume ao lombo como a nós, tes que falar como a nós. E isto, que alguén pode pensar que o meu increpante era un nacionalista galego, era un rapaz que non sabía que existía o nacionalismo, non, isto que quería decirme é, fala no idioma de Galicia, non, fala no idioma das clases baixas de Galicia, fala no idioma dos da baixo en Galicia, fala no idioma da nosa nación sociolóxica. Iso era o que me quería decir. Iso é o que me quería decir. O que pasa que non o dicía con esta pedantería. Con esta pedantería digo eu, que, bueno, que logo estudiei filoloxía. E o que me pedía é que falara no idioma da nación sociolóxica da xente de Galicia. Bueno, ese é un conflito lingüístico que eu teño, que eu supero pronto, porque, de feito, eu tiña un bo coñecemento pasivo do galego. Non era falante de galego, porque meus pais non me falaban en galego, e na escola non falábamos en galego, e os amigos que eu tiña falaban en castelán, porque estaban na mesma situación que a min. Pero rapidamente decátome, sin que ninguén me oriente, sin que ninguén me diga nada, que para integrarme, para convivir, para ter armonía, para pasalo ben, que eu non tiña que evitar este conflito. E eu creo que, como tiña un bo coñecemento pasivo e como de pequeno non era moi parvo, pois en 2-3 semanas fixen un curso acelerado de galego e cheguei a falar o galego, o idioma das clases baixas, coa mesma fluidez e coa mesma naturalidade que a eles. E así foi medrando o Suso, chegaron os anos do instituto e despois os anos da universidade. E neses sí, anos, pero que recordas? De pronto o Suso resulta que o Suso traballa no campo. Eu empecé o bacharelato aos 14 anos e medio, cando daquela o normal era empezar aos 10, de 10 a 17. Ao final do sétimo curso había unha reválida que se facía en Santiago que se chamaba examen de estado. Por que eu empezo o bacharelato tan tarde? Porque meus pais, sobre todo meu pai non tiña unha visión moderna. Quen tiña visión moderna era miña nai, pero miña nai era muller e mandaba menos, e polo tanto meu pai quería que estivésemos vencellados ao sacho. E eu, ainda yo dicía outro día, non sei quen, eu detesto o campo, porque o campo gustalles aos señoritos que viven na cidade, pero eu estaba farto de andar con feixes de estrumo ao lombo, estaba farto de andar con saco de carapucho, estaba farto de dormir nunha cama que as mantas estaban húmedas, estaba farto de andar mollado, estaba farto, tanto que con 14 anos dixenlles a meus pais, eu de mozo non vou ser labrego, non vou ser labrador, eu, se teño que ser algo, pois vou ser carpinteiro, eu quero un oficio limpo, a madeira, un oficio limpo. E daquela acababan de facer na aldea unha casa meus pais, e o carpinteiro era un tal Delmiro que vivía no lado da lá, do lado do río Miño, que ademais, nese momento, ademais de ser o carpinteiro que fixa a nosa casa, estaba cortexando a miña irmá. Eu vou aprender a carpinteiro co Delmiro. E cando xa estábamos nesta, ven un médico,
porque é a primeira vez, cando eu teño 14 anos, que na aldea de Ventosela, na escola e no franquismo, se fai un recoñecemento público aos alumnos. Por primeira vez, os alumnos dunha escola vamos a un recoñecemento médico a ver se estamos mal do pulmón, do corazón. Entón, vamos felices. Desde Ventosela a Ribadavia hai 4 kilómetros, fomos bailando, non había escola e tal e cual, e estamos en fila india, e ali hai 2 médicos, co fonendo, tal, todos van pasando, e cando chegan a min, un médico dice, pero que te parece este chico? Míralo bien, ponemos fonendo, e entonces eu oín algo en on, pero eu interpretei que tiña algo do pulmón. Ter algo do pulmón, que era estar do pulmón, era eufemismo por estar tuberculoso. E xa min quedanme meses de vida. Daquela morría todo o mundo. Eu cheguei a miña nai dicindo eso, estou do pulmón. Correuse pola aldea e os rapaces xa non querían estar ao meu lado, xa non querían xogar comigo porque eu tiña unha enfermedade contagiosa. Miña nai, que era máis científica que meu pai, vai falar co mestre e pregúntalle, pero o Suso que ten? Bueno, ali o que dixeron é que ten algo do corazón. E entonces eu revivín, porque ter algo do corazón é unha cousa poética. Eu sentíame Becker ou algo así. Entón os rapaces volveron a, como xa non tiña unha enfermedade contagiosa, volveron a andar comigo. Eu non podía xogar a pelota con eles porque non podía esforzarme. Eu levantábame ás 11 da mañán, claro, non podía traballar no campo, non debía traballar no campo, si é que trouxeron aquí a un médico famoso, Ramón de Castro, que estuvera represaliado na illa de San Simón, viñen 2 veces. Tuvera un soplo. Eu teño consultado agora con moitos cardiólogos, seguramente tuvera un pequeno soplo, pero logo aleguei todo isto no servicio militar e tuven que facelo, xoguei ao fútbol, etc. Eu tuve agora un pequeno problema de corazón, pero foi aos 90 anos. Entón, como eu estaba mal do corazón, eu levantaba ás 11, eu vivía como un señorito, e un día que me levanto ás 11, porque eu non podo traballar no campo, hai un diálogo, escoito un diálogo na cociña entre meu pai e miña nai. Entonces, meu pai chamase Benito, miña nai Angelina, e dille a miña nai, porque miña nai era a cabeza reitora para estas cousas. Bueno, Benito, que facemos co Suso? E meu pai contesta, literal, o Suso, que non vale para nada, que estudie. E estudiei. Estudiou, de que maneira? Entonces, había en Ribadavia un colexio que se chamaba pomposamente Academos, en que había un profesor que explicaba todas as letras, latín, grego, francés, xeografía, historia, literatura, gramática, e outro que explicaba todas as ciencias. Ben, entonces eu facía 2 anos nun, bueno, por eso terminei aos 19 anos, se non hubiera terminado aos 21, aos 22, ou así. Claro, xa maior tamén estaba en condicións intelectuais de, bueno, de resolver isto con certa garantía. Nesto o colexio empeza a ir mal, o colexio, de feito eu estou hoxe aquí diante de ti, porque tiven o profesor que tiven de letras, don Bernardino Graña. Non o confundas co poeta Bernardino Graña, que morreu en Cangas hai poucos días, ou hai poucos meses. O pai del, Bernardino Graña, o poeta, o fillo, e máis eu fixemos o ingreso do bacharelato xuntos en Ribadavia. Pero esa academia, Academos, empezou a ir mal, e daquela o meu irmán, que acaba de vir do servicio militar, puxo unha taberna en Vigo. E entonces eu veño con meu irmán o maior, e fago os 2 últimos anos do bacharelato, o 6º e o 7º, aquí en Vigo e tal. E ao terminar, no ano 48, termino en xuño, e en setembro vou estudiar na Universidade Central a Madrid, porque eu quería facer primeiro filosofía e letras, eu era un home de letras, pola inclinación que me metera don Bernardino Graña, sí, por os libros que me prestaba, etc. Pero ademais eu quería máis, porque na Facultade de Filosofía e Letras, por exemplo, na Universidade de Madrid, na de Salamanca, na de Barcelona, había 7 especialidades. Unha delas a de Filoloxía Románica. Esa era a que respondía máis ás miñas inquedanzas literarias por un lado e lingüísticas por outro, porque todas estas experiencias, os rapaces que se metían conmigo porque non falaba o galego, etc., todo eso
foise pousando na cerna do meu espírito e de alguna maneira tiña que sair. Por lo tanto, eu escollo unha carreira que, na miña opinión, vai dar resposta, polo menos parcial, a todas estas inquedanzas que eu tiña. E vou a Madrid. E en Madrid teño a sorte, pero xa nos primeiros 15 días do curso, outubro do ano 48, de que un colega que se chamaba José Fernando Cerrada Algarra é sobriño do famoso Bencho Sei, te soido falar, que era inspector de escolas de ensino primario, sobriño pola muller. Entón, ele era de Soria. Entonces dixome un día: Suso, yo tengo un tío que, hombre, que deberías conocer, te lo voy a presentar, un tío mío que es orensano como tú. Y yo iba diciendo, bueno, sí, sea de Ourense, también son de Ourense, que tiene muchos libros, bueno, sí, que es inspector, que tiene muchos libros y que tiene muchos libros en lengua gallega. Y eu a todo eu mentalmente iba dicindo que sí a todo. E fíxate ti, Nuria, non me equivoco, claro que te chamas Nuria. Non se equivoca. Sigues chamando Nuria. Sigo. Bueno, dixen eu, fíxate ti cal era a cuestión do galego daquela. Falei desto en Trasalba o outro día. Eu xa vou facer 20 anos daquela. E de pronto escoitolle decir a este colega meu, sobriño de Bencho Sei por parte da muller, que un tío seu que é inspector de primeiro ensino, por tanto para mí unha autoridade, ten libros en lingua galega. Eu nunca vira libros en galego. Eu nunca ouvira falar de castelao nin mal. Fíxate ben. E como eu, todos os da miña andaina. Entonces un día dixome, bueno, pues mi tío quiere conocerte e tal e cual. E dije, pues vou conocer ao tío, este home de Ourense, tal, que ten libros. Entonces chegamos ali, Martín de los Heros 72, primeiro esquerda. Bueno, porque logo fui moitas veces. Sí. Peta, sale. Pareceume raro porque sabía que era galego, pero tiña os ollos así un pouco orientais, como se fora chino. E de pronto dirixes a min e dice: así que vostede é de Ribadavia, coñecerá o doutor Rubén, que é un gran historiador e ademais ten escrito sobre a Idade Media moitas cousas. Así que vostede é do Ribeiro, non? E eu dixen, trágame terra, Nuria, cal é o problema meu? Eu non sabía que había no mundo algunhas persoas que fora da clase alta e ilustrada, un inspector de primeiro ensino, que falara en galego. Non que falara en galego en Madrid, que falara en galego en Ourense ou en Lugo, en Ribadavia. Eso para min non existía. Esa xente falaba toda en castelán. E eu dixen para min, está de broma este home. E entonces, ao volver a dicir, así que do Ribeiro. E eu dixenlle, sí señor, porque eu tamén fui bastante astuto. O dicir, sí señor, bueno, eso vale para o galego e para o castelán. Bueno, pasamos, pois mire, quero ensinarlle a miña biblioteca. Aquí ten vostede a revista Nós, que a tiña en 6 tomos, encuadernada e tal. E esa mañán eu estou vendo libros, e sobre todo vendo a revista Nós. E na revista Nós vexo o nome de Castelao, o Otero Pedrallo, do Vicente Risco, vexo artigos de arte, artigos de literatura, e vexo, isto aínda me sorprende hoxe, vexo anuncios en galego, publicidade en galego. Outro día contei en Trasalba e estaba o doutor Manolo Peñarrei, que é o presidente do Partido Comunista de Galicia hoxe. O seu pai, xinecólogo, era o secretario do Partido Galeguista daquela. Entonces era dono dun sanatorio xinecolóxico e anunciaba o seu sanatorio en galego nas páxinas publicitarias da revista Nós. Entonces eu ese día e nos días seguintes descubrín que existía a literatura en galego e que existían escritores, algúns como Otero Pedrallo, que vivían a 8 kilómetros da miña aldea
E eu non sabía e non digamos Castelao, que iba a morrer no ano 50, e que eu non sabía que existía, que vivía en Buenos Aires, que fora ministro da República en París 2 ou 3 anos antes, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo tanto, tanto que eu, como antifranquista, o primeiro que son é galeguista a través de Ben-Chosei, e galeguista sobre todo na práctica do idioma galego, moi coherente, porque Ben-Chosei con todo o mundo galego falaba en galego, en Madrid ou fora de Madrid, e esa coherencia eu, bueno, máis ou menos a tiven. Os meus fillos, o idioma que tiveron sempre conmigo, eu casei cunha madrileña que era colega miña na facultade, sempre falaron en galego. Se eres galeguista, que razón hai? Carballo Calero falaba no Colexio Fingoi coa súa muller e cos seus fillos en castelán, e Fernández del Riego, que é outro prócer do galeguismo, falaba coa súa muller Evelina dunha aldea do Barco de Valdeorras en castelán tamén, cuidado. Neso Ben-Chosei iba por diante deles, e eu veño da escola de Ben-Chosei. E, bueno, nese momento estou máis ou menos no galeguismo, pero durante os meus anos universitarios eu non teño ningunha politización. Son galeguista... Non foi unha persoa activa políticamente durante os seus anos de universitario? Non. Non. Si non foi unha persoa activa políticamente durante os seus anos é que daquela, é que claro, ti eres moi nova. É que no ano 48, 49, quen é activo? Porque ti tes oído falar das folgas do 68, pero aquí estamos no 48, 20 anos antes. Eu non sei que exista o Partido Comunista, non? Eu estudo do 48, 53 na Facultade de Filosofía e Letras, e nunca vin un panfleto, nunca vin unha octavilla, nunca vin un manifesto, nunca vin un grupo de persoas que opinaran dunha maneira, que falaran en voz baixa cando un pasaba por ali. Eso non existía. No 56, cando eu estou facendo as miñas primeiras oposicións á cátedra, é cando hai a primeira gran manifestación estudiantil. Uns que querían facer un congreso de estudiantes, aí está Jesús López Pacheco, aí está Alfonso Sastre, aí está Mújica, que logo foi ministro de Xustiza con Felipe González, etc., que daquela estaban, pero era xa no 56, cando eu estaba xa facendo oposicións a catedrático. E no 62 é cando entra no Partido Comunista. No, pero antes de entrar, sí, eu no ano 56, o 12 de outubro do ano 56, gaño a miña primeira cátedra, catedrático de Lingua e Literatura Españolas na Escola de Magisterio. E escollo Santiago, voume para Santiago, e ali conecto de novo con Piñeiro, porque a todo eso, despois de que coñezo a Ben-Chosei, eu teño relación epistolar con Ramón Piñeiro, e Ramón Piñeiro foi o gran estimulador da conciencia galeguista, da xente nova, da xente da miña época, a xente un poquinho máis nova que a min, como Beiras, como Mourullo, como Franco Grande, como Méndez Ferrín, etcétera, etcétera, que estaban na Universidade de Santiago e que pasaban pola súa famosa mesa camilla. Bueno, pero eran galeguistas, e nese galeguismo estaba eu. Pero eu no ano 56-57, de alguma maneira distanciome, pero por razóns persoais, máis que ideolóxicas, de Piñeiro, empezo a percibir signos que non percibía antes, e sobre todo atópome cun libro clandestino que foi decisivo na miña formación, un libro de Antonio Machado. Teño contado moitas veces, está nun libro meu sobre Machado, precisamente de hai 2 anos. En Santiago había unha librería nun portal que os estudiantes dicían que era o xudío porque cobraba vendía libros pornográficos, libros políticos, tiña que vendelos caros porque, bueno, tamén arriscaba, etc. Chamaban o xudío, chamábase Eduardo Hernández. E tiña unha trastenda
donde tiña libros comunistas, libros socialistas, libros pornográficos, sobre todo da editorial Ruedo Ibérico de París, libros máis ou menos comunistas, e libros da editorial Losada, que non era unha editorial moi esquerdista, pero publicaba Machado, publicaba Lorca, publicaba a Miguel Hernández, e algúns deses libros ou algúns dos textos destes autores estaban prohibidos aquí. Entonces hai un libro de prosas de Machado donde hai dous textos que eu non coñecía, un que é Discurso a las Juventudes Socialistas Unificadas, un de maio de 1937, un discurso que profire Machado ás Juventudes Socialistas Unificadas en Valencia. E outro que é Lo que yo recuerdo de Pablo Iglesias, que é tamén desa época, do ano 37. Bueno, neses textos el di que el non é marxista, pero que comprende as razóns do marxismo para chegar a unha sociedade que ten que ser máis xusta, ca de hoxe, etc. etc. E eu nunca oíra a ninguén nin leera unhas palabras deste tipo, e eu cheguei ao marxismo polas palabras de quen se declara non comunista como Antonio Machado. Palabras parecidas ten por esa época Castelao, cuidado, un Castelao que están ocultando moita xente por aí. O Castelao pro-comunista dos anos da Guerra Civil, sobre todo desde que no 38 maio foi a Unión Soviética. Eu sobre eso teño un libro. E bueno, entonces eu empezo a escribir en La Noche, porque o director de La Noche, Borobó, era moi amigo meu, había unhas páxinas de artes e letras, e na medida en que algunhas cousas se podían escribir, porque é unha dictadura de Franco, pero unha dictadura sempre ten fendas, sempre ten regandixas. Entonces, bueno, hai un pouquiño de cautela, e entonces eu paso por ser, entre os 60 e os 62, a única persoa que abertamente defende o que daquela se chamaba a literatura comprometida. Literatura comprometida, literatura comprometida é a literatura que fan nas súas homilías tamén os curas de dereitas. Cando os curas de dereitas falan contra o aborto e contra a eutanasia, están facendo literatura comprometida, pero de dereitas. Literatura comprometida para nós quere dicir unha literatura atenta á realidade, ao latexo da realidade, para ver que aí hai unhas injusticias, e unhas injusticias que hai que remediar, etc. etc. Bien, un día, este Ramón do que te falei, este clandestino do Partido Comunista que andaba por aquí, era algo amigo de Borobó, porque Borobó, que era do Partido Socialista, bueno, falaba con él. Entonces Ramón equivocouse un día e dixo: mire, señor Borobó, usted podía colaborar con nós, que non lle dixo métase no Partido Comunista. Bueno, eu colaboro con todo o mundo que estea contra Franco e tal, pero se usted quere alguén que colabore con vostedes, co Partido Comunista, vaya da miña parte a Lugo. O Instituto, pregunte por Jesús Alonso Montero, e un día saíu da clase no ano 62, vexo un home alto, tal, Jesús Alonso Montero, eu creo que era un pai dun alumno, un tío que a veces veñen a preguntar por os rapaces ou así. No, mire, yo en castellano vengo tal, bueno, sí, yo... Bueno, estoy aquí ahora, pero yo, bueno, vivo en París, non sei que, tampouco decía moito, pero traigo isto. E traía un artigo meu en que eu postulaba que a literatura tiña que comprometerse coa realidade e tal, e que sei eu. Dice, bueno, habría mucho que discutir con usted, pero en lo esencial estamos de acuerdo, porque yo también opino. E a min, aquel señor que me parecía o tío dun alumno e tal, que me falara de literatura comprometida, que no esencial estuvera de acordo comigo, extrañoume. Entonces eu conecto co Partido Comunista, gracias a Borobó, por este. Pero este tiña conexión co responsable do partido ali, que era un tal Carballeira, que xa estuvera 10 anos na prisión, e os dous tamén tiñan relación cun un comunista exemplar, David Álvarez Carballido, que acababa de vir da Argentina e que, bueno, era un santo varón, un apóstol da causa. Bueno, seguimos falando, e un día, falando os tres no café do centro, ali na Praza Maior de Lugo,
quedamos sin facer ningún xuramento, nin firmar ningún documento, na idea de que eu entraba a colaborar co partido. Eu eso sitúo a 1 de maio, e eu supoño que por presumir digo que o 1 de maio do ano 62. E foi nesa época na que se produciu esa viaxe a Moscova. Un pouquiño despois, 2 meses despois, porque a viaxe a fins de xullo de 1962. E como puido facer para intentar esquivar as autoridades nun momento tan complicado? Bueno, pois vamos a ver. Un bo día véñenme coa noticia de que vai haber un congreso da paz, porque a que vou eu a Moscú, bueno, como isto hai que dicir Moscova, a que vou eu a Moscova. Díceme que hai un congreso da paz. De feito, ti eres moi nova, pero daquela, os congresos pola liberdade da cultura organizábaos o mundo occidental, e debaixo a CIA. E os congresos pola paz organizábaos, bueno, a xente de esquerdas, e debaixo os partidos comunistas. Isto estaba así. Bueno, a URSS estaba seriamente interesada na paz, porque nun mundo de guerra ou de posibilidade de conflito, a URSS, a Unión Soviética, tiña que gastar moito en industria armamentística, e ainda non tiña resolto os problemas de vivenda e tal e cual. Estaba especialmente interesada neso, e ademais a paz interesaba aos pacifistas, fosen comunistas ou non. Bueno, polo tanto, claro, a eses congresos iban moitos comunistas, algúns do exterior, desde México ou desde Francia ou tal, que podían ir sin problemas, pero para que alguén fora do interior tiña que ir con pasaporte falso e con pseudónimo. Claro. Entonces, quen representaba daquela a intelectualidade galega, por decirlo así? Pois, na opinión deles, eu. Eu chego a Moscú na creenza, por parte do Dolores Ibarruri, a quen coñezo ali, e con quen comín 8, 10, 12 veces, e con Enrique Lister, que eu era profesor de historia. E se non, son profesor de literatura. A información que chegara é que era profesor de historia. Bueno, primeiro chego a París, como xa che dixen, pero non o dixen aquí. A París chego cun pasaporte que di na súa primeira páxina, pasaporte del Estado español, válido para todos os países del mundo, excepto Rusia e países satélites. 2 puntos, Albania, Bulgaria, Checoslovaquia, etc. Bueno, ese pasaporte permitiume entrar en Francia, pero de pronto Ramón, que era a miña conexión co partido, eu non coñezo ali a ninguén máis, dime, tendes que esperar, porque había outros que eu vou coñecer en Moscova. Por exemplo, José Agustín Goytisolo, o poeta, o que fixo os recitais con Paco Ibáñez, etc., que se suicidou logo ao final. E con Ricard Salvá, que logo foi un íntimo amigo, que foi director de teatro moi importante, pero a eses que estarían en París, como a min, esperando o pasaporte, coñezos en Moscú. Como coñezo en Moscova a Marco Sana. Marco Sana, hai que levantarse para falar del, porque Marco Sana estuvo 23 anos nas prisións franquistas. Acababa casi de sair. Había meses que saíra das prisións franquistas, pero bueno, el xa vivía en Francia, ali quedou en Francia hasta que, bueno, foi legalizado o Partido Comunista e veu España. Marcos Ana, como sabes, é un pseudónimo. Marcos era o nome do pai, Ana, a da nai, el chamábase Fernando Macarro, e supoño que era un nome que non lle gusta. Pero eses vou nos coñecer ali. Eu quedo 2 ou 3 días en París, co cual ando por as librerías, vexo algunha xente migrante que eu coñezo por ali, hasta que me din que está o pasaporte, pero antes pedironme o nome que eu quería para ese pasaporte e puxen Alonso Quijano. Así que algún día aparecerá ese pasaporte e Alonso Quijano, aparte de o Alonso Quijano Cervantino, o outro son eu. Conserva ese pasaporte? Non, eso tamén ten, que esas cousas son moi difíciles, porque cando eu regreso da Unión Soviética, vou á casa de Ramón, veo que traio e dice, todo isto deixo aquí. Eu non podo pasar a fronteira, non podo pasar aduanas en Barajas. Eu teño a sospeita de que a policía sabe algo desto.
si me ve pasar en barajas, en aduanas, con libros soviéticos, con cousas así, evidentemente etoulles dando a razón, que a sospeita deles é válida. E conseguiu sair indemne desa viaxe? Sí, saí, porque agora anda por aí un libro en que se publica o informe que fixo a Policía Española de min en febreiro do 68, xa pasada. Pois saben de moitas actividades miñas, pero esa non a menciona, o que quere dicir que non a saben. Vostede tivo algún que outro problema coas autoridades franquistas por a súa militancia bastante, comunista? Sí. Cónteme, en que medida? Pero ainda non chegamos a Moscova. Vayamos a Moscova logo. Pero claro, vamos a ver, Nuria, apelo a túa inteligencia, non a túa xuventude, para que vos poñades naquel contexto. Por que ingreso eu no Partido Comunista? Evidentemente eu non ingreso no Partido Comunista nin para facerme famoso, nin para facerme rico, porque é todo o contrario. Eu ingreso no Partido Comunista porque estou convencido do meu antifranquismo esquerdista. De alguna maneira estou convencido de que o pensamento máis digno, máis mobilizador dunha persoa como a min é o marxismo. O marxismo que eu aprendera inicialmente en Antonio Machado. De aí cheguei aos textos verdadeiramente marxistas de Marx e Engels, empezando polo manifesto do ano 48. Ben, entón, algunhas veces algunhas persoas teñenme preguntado, dicen, bueno, pensado unha cousa, ingresar no Partido Comunista e ingresar naquel momento en Lugo donde fose, pero en Lugo un sitio tan pequeno. Eu en Lugo xa no ano 61-62 era ese don Jesús Alonso, el comunista. Eu non era un comunista ou era el comunista. Ali ninguén era merecedor dese alcume. Non sabían de ninguén, sabían de algúns vellos que eran republicanos, que estaban calados, que non tiñan relevancia social, porque eu, claro, eu cheguei ali moi novo, eu era catedrático por oposición da Escola de Magisterio e da Escola de... Empecé a ter unha certa zona de conferenciante e de orador, escribía xa algúns artigos, xa tiña publicado algúns traballos de erudición, polo tanto, aos 30 anos, eu tiña ali un certo prestixio e era coñecido. Pero claro, eu tiña alumnos e os alumnos teñen pais. Entonces os pais, sobre todo de dereita, dicen, de que os hablou hoy don Jesús? Pero este é o normal, non? Hablou de Lorca. E que dijo de su muerte? Sí. Y dijo algo de su sexualidad. Y dice, ¿y por qué habla tanto de Antonio Machado y tampoco de Manuel Machado? Antonio Machado quedou en zona republicana, seu irmán Manuel na zona franquista, etcétera, etcétera. Dice, ¿y por qué de vez en cuando los pasillos os dicen, no, falá de galego? O galego é un idioma tan digno, é o idioma dos vosos pais, da vosa xente. Eu iso dicía no pasillo. Eu, na cátedra significa silla, na silla do profesor eu tiña que explicar en castelán. De vez en cando explicaba un pouquinho en galego e tal, pero pouca cousa. Entón eu teño zona de galeguista ou separatista e de comunista ou de procomunista. Bueno, esa é unha zona difícil de levar, porque a todo eso eu non sei ser profesor, porque eu non aprendín a ser profesor en ninguna parte. Eu sei moito de oracións subordinadas sustantivas, eu sei moito da vida de Cervantes, eu sei moito da xeración do 98, pero como dirixirmos alumnos? Eso, aínda que eu non fose de esquerdas, pero como dirixirmos alumnos para que eles perciban un discurso de esquerdas e ao mesmo tempo eu non me estea suicidando? Claro. Pero bueno, resulta que desde moi pronto estábame suicidando, porque, aínda que emita signos moi pequenos, os alumnos perciben e contan
e os pais fascistoides dicen, este é un comunista e é un separatista. Como fala en galego, di que o idioma galego é tan importante como calquera idioma do mundo. Pero que é isto? E como fixo para esquivar todas esas críticas? Que lle podían costar caro? Bueno, é que eu tuve moitos problemas. Eu teño no meu arquivo que está en Ourense, que se chama Alxán, Arquivo Literario Xosé Alonso Montero, na Biblioteca da Diputación de Ourense, hai unha carpeta chea de telegramas de gobernadores civis prohibíndome conferencias. Logo, teño a documentación das declaracións que eu fun en Lugo 3 veces, pasei pola comisaría. No primeiro interrogatorio estuve en 12 horas, de 12 a 12, 12 da mediodía a 12 da noite, mentindo. Dice, bueno, usted, ¿qué relación tiene con el Partido Comunista? E eu, claro, eu sabía que Lugo non era Madrid, un interrogatorio a un traballador da Renfe en Madrid feito por un comisario non se pon como a min. Eu era un pouco chulo porque eu sabía que tamén tiña forza. A primeira vez que me levaron á comisaría pasaron 10 ou 12 personas e dicen, nos dijeron que estaba aquí don Jesús, debe de haber alguna equivocación. Outro viña, bueno, mire, yo como me dijeron que estaba aquí don Jesús en la comisaría, le traigo un pouco de tabaco, decía o comisario. Si don Jesús non fuma. Isto era presión. Eu sabía que tiña tamén, os comisarios, non é o mismo coller a un obreiro analfabeto da Renfe en Madrid o día dunha manifestación, leválo ali á Dirección Xeral de Seguridade e torturalo, que collerme a min, un catedrático ali, de moito prestixio, en que hai xente que dice, le traigo tabaco, un tipo que sabía que eu non fumaba, eu nunca fumei. Bueno, que si necesita algo, tal, era presión. Eles sabían, cuidado, tiñan que cuidarse. Eu tamén sabía que tiña forza, por eso eu podía falar. Dixe, pero vamos a ver, ¿por qué me hace usted esa pregunta? Usted sabe, mejor que yo, que no existe el Partido Comunista en España. Aquí no hay partidos políticos. Por lo tanto, ¿por qué me pregunta usted una cosa así? Aquí no hay partidos políticos. Y lo sabe, señor comisario, usted mejor que yo. Esto, un obreiro de Madrid non yo dice o comisario de policía, porque sabe que lle pegan como mínimo unhas hostias. Pero eu sabía que tiña a miña forza. Pasei 3 veces. O comisario, que era Silvosa, o señor Silvosa, meses despois das primeiras eleccións, en que eu fora o candidato polo partido, encontrámonos na rúa, ali por onde a Praza de Bastos. El pensou que ia facer eu tamén, parámonos, démonos a man, e el díxome, don Jesús, en las ocasiones anteriores, sepa usted que éramos frente a frente 2 personas honradas. El honrado, pero tiña que facer o seu deber, e eu honrado tamén facendo o meu. E logo a min o que me abrazaban é a multas. A mí meteronme bastantes multas. Por exemplo, unha vez houve unha conferencia en Escairón dun profesor de Madrid que me levaron uns amigos. Escairón está ali no sur da provincia, e el falaba o sistema penitenciario español. A conclusión dele era que estaba moi humanizado. É probable que o sistema penitenciario español no ano 72 fora menos infernal, menos dantesco que no ano 40, eso está claro. Pero entonces houve coloquio. No coloquio era o 72. Eu acababa de oír unha cousa. Ti acordaste, bueno, que has oído falar das folgas, da folga de marzo do ano 72 en Ferrol, e logo en setembro aquí en Vigo, e en Ferrol cando matan aqueles 2 obreiros e ali están aneiros, pillados, Río Bo e tal e cual. Un dos dirixentes, Amor Deus, que era do Partido Comunista de Comisións Obreiras, meten na cadea, e cando está na cadea chega a noticia de que o fillo del, ainda vive a muller, a nai, que a vexo en Ferrol, sempre que vou por ali,
fora atropelado por un camión, tiña 9 anos. E el está na cadea. E eu sei, non, os camaradas do partido non saben como decirlle isto. Pues claro, é unha noticia brutal. O teu fillo foi atropelado. Bueno, por fin dinllo, non sei como, e a partir de aí móvense os abogados, os amigos, incluso algunha xente de dereitas, que, bueno, que ten un pouco de humanismo e tal e que sei eu, para que, aínda esposado, que o deixen ir ao enterro do seu fillo. E nin así. Nin así. Entonces eu contei esta anécdota e dixen, mire usted, o sistema penitenciario, pero isto sucedeu aquí en Ferrol hai 3 meses ou hai 4 meses. Así que o sistema penitenciario de que usted me fala, estaba falando de outra cousa tal. O día seguinte recibo unha chamada do gobernador civil, que era un tipo del Gallego, chamábase aragonés, nada, 25.000 pesetas de multa. Daquela época. Daquela, sí. Bueno, esa pagaron os amigos que me levaran ali a Escairón, porque un tiña unha moza ali, outro non sei que, por senón eu non hubiera ido. Pero é que aquelo indignoume tanto, porque eu estaba pensando naquel pobre pai. Estaba pensando como pai, eu tiña fillos desa idade, non? É dicir, xa é unha desgracia tremenda que morra, pero que non o poidas ir despedir, non? Sí. Bueno, e logo no ano 75, antes da morte de Franco, eu fui desterrado a Montilla, provincia de Córdoba. Un desterro como de Castelao, porque cando se fala do desterro de Castelao, é un desterro administrativo. Castelao mándano para a Delegación de Estadística de Cáceres, e Alexandre Bóveda tamén a Cádiz, por necesidade del servicio, e a min din que teño que escoller un instituto que este a 1000 kilómetros de Galicia. Como di o expediente que se me fixo, que hai que alejarlo de Galicia, onde dejaría de tener el proselitismo que habitualmente tiene. Di unha das cláusulas inculpatorias miña. Pero bueno, todo isto me pasou en Lugo, pero ainda así eu volvería a Lugo. Vostede sempre di que os momentos máis felices pasounos en Lugo, e ali coñeceu a persoas que chegaron a marcarlle, como por exemplo Ángel Xoán, non? Que me comentaba antes. Que coñecían a persoas ou que chegaron a marcar profundamente, como Ángel Xoán, non? Por exemplo. Como? Como Ángel Xoán. Ángel Xoán, sí, Ángel Xoán e moitos outros. Sí, ali moitas cousas. Lugo. Eu cando me xubile vou ir para Lugo. Que lembranzas ten de Ángel Xoán, ese poeta e debuxante lugués que acabou condenado a morte e despois preso en Canarias durante varios anos e que tivo que empezar a súa vida de cero despois en Lugo? Bueno, eu xa lle contestei a unha tal Nuria hai bastantes anos para un estupendo libro que escribiu e que foi premiado, e non, evidentemente agora non podería decir nada que non dixera naquela ocasión, pero bueno, como hai que dedicarlle a memoria de Ángel Xoán algo, de feito eu estivémolo falando privadamente, ti e máis eu, hai cousa dunha hora ou de hora e media. Hai unha cousa que foi moi importante para min en Lugo, que é a tertulia do Café Méndez Núñez. Tertulia que non existe xa non existen moitos dos contertulios, xa non existe o café xa é un banco, existe aínda o Hotel Méndez Núñez, pero non existe o café aquel. Ali había unha tertulia realmente extraordinaria. Non creo que houvese en Galicia unha tertulia igual, pero unha tertulia que entre os asistentes de despois de xantar e os asistentes de despois de cear, porque algúns recuncábamos, eu creo que somos entre 25 e 30 persoas, xentes moi diversas profesionalmente, algunhas bastante heteroxéneas, pero nas que había, se tivese que falar dun denominador común, un auténtico denominador común, era o antifranquismo. Uns máis esquerdistas, outros menos esquerdistas, pero ali había moito antifranquismo, quizáis predominaban
aqueles que o estaban no galeguismo cultural e algúns como Ramón Varela estuveran nas mocedades galeguistas. Ramón Varela daquela era o presidente do Círculo das Artes. Pois, pero había unha figura da que eu non sabía nada previamente, porque de Celestino Fernández de la Vega sabía, porque xa tiña falado con el moitas veces. O propio Ramón Varela falara con el nunha ocasión na casa de García Sabel en Santiago. De Ángel Fole tiña noticias, forzosamente tiña que ter noticias pola súa obra literaria. A Amable Veiga coñecío dos días en que ía a final de curso a examinarse de Filoloxía Clásica á Universidade de Madrid. O sea que algúns dos da tertulia coñecíos, pero de Ángel Xoán non tiña ningunha noticia. Ángel Xoán non tiña ningunha noticia, e desde o principio percibín que era, eu creo que isto xa xo contei daquela, un home bastante amargado. Creo que xo dixen, sí, porque bastaba velo. Levaba o escrito no rostro e tiña moitas razóns para estar amargado, porque o que lle pasara, el realmente chegou a creer que o ian fusilar, porque de feito o delito del, delito entre aspas, fora o suficientemente grave, o asunto do telegrama, para que o executara. Bueno, ao final está 5 anos na prisión e vense para Galicia, porque nas Canarias non lle vai moi ben, el casou cunha muller canaria, e en Galicia vai vivir con sumas dificultades, e ten varios fillos. Contábache antes que el traballaba polas mañás, eu creo que ese era o traballo esencial, ou o soldo esencial, digamos, nunha cousa de contabilidade dunha empresa que nada tiña que ver coas letras, coa arte, coa cultura, etc. etc. Por outra parte, el, que antes que escritor o que quiso ser pintor, artista plástico, é probable que polas circunstancias da guerra, da represión, pois como home que fai exposicións, como home que figura nas galerías ou nos catálogos de arte, pois a súa presenza fose exigua ou nula. É dicir, eso tamén doi, pero é unha consecuencia máis da situación de represión que el, como tantos outros, está vivindo. Entón, o que hai é que comer el, a súa muller e os seus fillos. E, bueno, facendo de contable, que nada ten que ver coas artes, nin coa literatura, nin coa poesía. E logo tamén hai que situar a Ángel Xoán nun contexto en que hai elementos favorables, aqueles que foron tamén represaliados ou aqueles que, sin ser represaliados, están coa causa dos represaliados. E é o caso de Ramón Varela, que non foi represaliado, é neste momento presidente do Círculo, e eu creo que as clases de pintura e de dibuixo que el dá ás noites no Círculo das Artes, aínda que o Círculo non lle poida pagar moito, pero algo págalle, débese a solidariedade que ten alguén que é anterior ao 36 e que lle botou a man a Ángel Xoán. As súas clases, supoño que non mal pagadas, tal como eran as cousas daquela no Colexio Fingoi, e que o Colexio Fingoi é da familia Fernández, e os Fernández axudan na medida do posible a persoas deste tipo. Non é o único represaliado que deu clases no Colexio Fingoi. Pero, bueno, acabo de enumerar 3 traballos, un de contabilidade, outro que ten que ver coa arte e outro que ten que ver de novo coa arte, concretamente co dibuixo. Pero, bueno, el tamén se beneficia desas pequenas solidariedades que pode haber durante o franquismo en Lugo, como noutras partes de España. E eu, xa que teño que contar algo del, como eu vía nel o home máis esquerdista, tan esquerdista que un dos máis dereitistas daquela tertulia, de cuyo nombre non quero acordarme, por lo tanto non vai sair aquí, cando o tiña que definir dicía, Ángel Xoán é un rusófilo. Pero ser rusófilo, que quería decir? É que hai moita xente que non era comunista, que nin siquiera era marxista,
pero que tiña unha certa simpatía á Unión Soviética, porque a Unión Soviética axudáranos na guerra civil, a nós, os nosos, os republicanos. E a Unión Soviética tiña unha emisora, o Partido Comunista de España, que se chamaba Radio España Independiente, Estación Pirenaica, que estaba alimentando, elevando un pouco de esperanza á xente. A xente que ainda estaba agradecida á Unión Soviética pola axuda que a República lle fixo do 36 ao 39. E hai máis, cando todo o mundo pensaba que Hitler iba a ser o dono do mundo, resulta que o 3 de febreiro de 1942 pasou algo que confortou o corazón de millóns e millóns de seres humanos demócratas que non eran comunistas. É a batalla de Stalingrado. E a guerra mundial non ten un punto de inflexión o 6 de xuño de 1944, cando desembarcan os aliados en Normandía. Non. O punto de inflexión é ano e medio antes, o 2 de febreiro de 1943, cando vence os tanques alemáns o exército de Stalin na batalla de Stalingrado. Entonces, a xente de esquerdas, que non é parva, ten unha actitude de gratitude á Unión Soviética por todo isto. Isto era a rusofilia, porque seguramente, se eu lle propoño ao pobre Ansel Schwan, que ademais no ano 63 ten un cancro de gorxa, morre no 65, aos 64 anos, etc., afiliarse ao Partido Comunista, seguramente hubiera dito que non, pero el tiña esta simpatía, de aí que o dereitista de cuyo nombre non quero acordarme, dixera que el era un rusófilo. O caso de Ansel Schwan é similar ao de outros poetas, debuxantes, xornalistas que durante a Guerra Civil foron masacrados directamente polos fascistas. Por que foron obxeto dos golpistas estas persoas con estes perfis nese momento? Por que foron antes de nada por eles? Eso estaba cantado. O enemigo non é meu pai. Supoñamos que meu pai, que máis ben era de dereitas, porque viña dunha familia moi tradicionalista, pero campesiños que eu coñecín en Ventosela, que eran máis ou menos republicanos, etc., e que non estaban co réxime, non estaban coa situación. Bueno, este campesiño que toma un vaso de viño día da festa do patrón na taberna, que vai a unha festa, que malvive e tal e cual, non ten perigo. Pero un mestre, un profesor, un escritor, estes están ao servicio dunha actividade do ser humano que con palabras ou sin palabras pode emitir mensaxes evidentemente cheos de hostilidade ao fascismo. Por lo tanto, enténdese moi ben que a represión fose máis dura precisamente nestes gremios, nestes grupos profesionais que en certa xente, un campesiño, un mariñeiro, un zapateiro, que bueno, que sabemos que sí, que non vai á misa, que era republicano daquela, e tal e cual, pero daí o perigo non vai vir, non vai ser un líder, non vai redactar unha octavilla, non vai mandar clandestinamente un texto a Radio España Independiente. Iso vai non mandar un mestre, un profesor, un médico, un veterinario, un pintor, etc. Por lo tanto, é normal. A represión ten que caer, ten que gravitar sobre este gremio. E neste contexto de represión, cal foi o papel dos exiliados a hora de intentar recuperar e conseguir trasladar ao mundo que era o que estaba pasando? Bueno, os exiliados é curioso porque teño falado moitas veces con Díaz, como nos une Díaz Pardo moito, con Díaz Pardo, que fixo polos exiliados cousas extraordinarias. Todos os exiliados pasaron pola súa casa, os fillos dos exiliados, etc. Creía que os exiliados o pasaron moi mal, pero pasamos o peor do exilio interior, porque os exiliados podían falar. Luís Seoane podía falar,
salvo en algún momento do peronismo e tal e cual, e non digamos os exiliados que estaban en Francia ou en Suiza, bueno, falar daquela maneira. Polo tanto, os exiliados, claro, os exiliados puideron facer cousas que os do exilio, por eso hai a expresión exilio exterior, que, bueno, evidentemente a xente doille estar fora da súa familia, da súa xente, da súa terra, das figueiriñas que eu plantei, como decía Rosalía de Castro, da súa patria, sí, pero en todo caso, si encontra un traballo para vivir, e si ten acceso a medios para poder falar da situación dun xeito que non poden utilizar nin moito menos os que están no exilio interior. Eu creo que a traxedia é a do exilio interior. Todo o que fixeron, en xeral, os exiliados do exilio exterior fixeron o servicio do exilio interior. Por exemplo, a literatura galega en idioma galego. A literatura en idioma galego realmente salvouse en Buenos Aires, porque do ano 36 ao ano 49 prácticamente non se publican libros en galego, salvo de Aquilino do ano 47 e pouco máis. Pero nese período de 12, 13, 14 anos, só o que publicou, deixemos xa a Castelao, que é outra cousa, Luís Seoane, directa ou indirectamente, está salvando o discurso literario e intelectual en lingua galega. Eso pódese facer no exilio exterior. E, polo tanto, teñen esa grandeza e teñen esa satisfacción. Os do exilio interior reconcomémonos. Eu teño máis de 30 anos e ando buscando alguén que me diga, pois mira, aquí está o Partido Socialista, aquí está a Izquierda Republicana, aquí está o Partido Comunista, fala con estes que podedes facer algo contra o réxime. Profesor, vostede algunha vez pensou en marchar? Sí, pero en momentos de todo, pensei en marchar a Cuba, hasta que alguén me dixo, a Revolución Cubana ten ali xente que está facendo a revolución. A revolución hai que facela aquí. Aquí hai que facer os preliminares da revolución, acabar con Franco, logo xa da revolución falemos. Pero sí, en algún momento, claro, e tiñan razón, os cubanos baixaron de Serra Maestra, están facendo a revolución. Home, se eu vou ali, ou como a min outro, vou para axudar, pero non son estrictamente necesario. Non deixa de ser unha evasión, non deixa de ser unha evasión. Sí. Vostede, non, dígame. Ti oíche falar algunha vez de Pedro Martul? Pedro Martul, bueno, vou contar unha cousa aquí, que nunca contei por a radio. Pedro Martul era un profesor en Ourense de literatura, profesor auxiliar, e no 36, el, Carballo Calero, algunha outra xente, Ferro Couselo, estaban en Madrid o 18 de xullo do 36. Estaban facendo oposicións. Por lo tanto, fan a guerra ao servicio da República. Por que razón? Porque estaban en Madrid. Porque se estuveran aquí, eles serían alistados no exército de Franco e irían a tirar tiros contra Castelao. Daste conta o que é a guerra? Eu dicía moitas veces a Francisco Fernández del Rego, ti pudeche matar a Castelao, porque Fernández del Rego foi alistado na tropa franquista, como tantos, e de pronto se o mandan ao frente, na guerra, para que non te maten, tes que matar. Entonces ti estás ali e eu estou aquí. E o que primeiro tire é o que vive. Entonces eu desde aquí tiro un tiro e podo darlle a Rafael Dieste ou a Castelao. E del Riego dicía, non, porque eu servín en oficinas, dando a entender que él non estaba nun servizo armado. Bueno, pero, en todo caso estaba... Alguén podía ter matado a Castelao ou a Rafael Dieste, porque a guerra é así. Martul. Este Martul, un momento, o 20 ou 22 de xullo, chegan á Universidade Central, encontranse cun cartel que di que los señores opositores de esta convocatoria tengan en cuenta que a partir de ahora se suspenden estas oposiciones
dada a actual situación, porque a República nunca lle declarou a guerra, ¿verdad? Y nosotros recomendamos que los señores opositores se alisten en los batallones de sus sindicatos, como había o sindicato da CNT, da UGT e tal e cual. Entonces, Carballo Calero, que era da UGT, porque Carballo Calero non era profesor nin abogado daquela, ya que era licenciado en Filosofía e Letras e en Dereito, era funcionario do Concello de Ferrol. E el era da UGT, e vai a UGT, e a UGT destinou a un batallón, como Borobó. Borobó, viu, a Carballo Calero, podía contar todas estas cousas nos primeiros días da guerra e da defensa de Madrid. E Martul tamén se alista. E Martul estaba ali coa súa muller, que era unha Tobío, bibliotecaria da Universidade de Santiago. Estaban, claro, como estaba facendo oposicións, o señor Martul e tal e cual, estaban en Madrid a familia. Estaban co fillo pequeno Pedro. Ti sabes que na Guerra Civil Española moitos dirixentes comunistas viñeron a Sudán. Entre eles veu Cordovila, que era o secretario xeral do Partido Comunista Argentino, e veu Togliatti, que logo sería secretario xeral do Partido Comunista Italiano, máis importante do mundo. Sí, con nomes falsos estaban axudando. Pero Martul inventa unha cousa, inventa que Stalin tamén veu, con outro nome, seguramente con un pouco de disfraz. Entonces un día, no Café Español de Santiago, sabes onde estaba o Español? Era un café antes xa do 36, moi de estudiantes e de tertulias. Eu fixen tertulia ali na miña época de Santiago, con Otero Pedrallo, con Bouza Brei, e logo con xente como Ferrín, López Nogueira, Mourullo, e tal igual. E iba Martul, estaba Otero Pedrallo ali. E un día chega Martul, e Martul é curioso porque desatou toda. Martul, eu creo que o fabulador máis grande, o fabulador oral máis grande que ten dado Galicia. Xa verás por a fábula que che vou contar. Martul chega ali, bueno, tomamos café, que tal, como está don Ramón? Otero Pedrallo era ali o patriarca. Eu dixen, bueno, saiu por aí unha noticia de Castelao, sí, Castelao, que un home vigoroso, tal. Eu dixen algo así, pero era unha tertulia ali en que se podía falar de Castelao. Están vostedes, el falaba así un galego moi campano, están vostedes moi equivocados. Castelao é moi importante, ali non se podía decir outra cousa, como Otero Pedrallo, ou Sabré e todos aqueles. Pero eso de vigoroso, de lanzado, botado para diante, tal, eso nada. Castelao era máis ben un home un pouco apoucado, en fin, nada botado para diante, tal e cual. A cousa estaba así, porque voulles contar. Don Ramón recordará moitas cousas, e don Ramón, o pobre, tiña que sentir a este fabulador. Dice, porque vostedes saben que Castelao foi a Unión Soviética, no 38. É certo, porque os fabuladores sempre contan algunhas verdades para que a ficción, claro, xogue o seu papel. Pero o que non se di é que, claro, como Castelao xa non era novo, estaba mal da vista, casi estaba cego, pois o goberno da República, porque eu estaba en Madrid, pois puxolle unha especie de secretario e fun eu. Castelao foi alá, pero non levou secretario, foi a súa muller con el e tal, e nada máis. Bueno, eu teño un libro que se chama así, Castelao, en Aur no ano 38. Bueno, entonces ali nos aceptamos que el foi, non sabemos que é unha trola e tal e cual, e dice, bueno, voulles contar que non era tan botado para diante como di aquí este xoven por mí, e tal e que sei eu. Entonces chegamos a Moscú, el decía Moscú. Chegamos a Moscú e chegamos aí a tardiña, cerca da noitiña. Castelao dixo, bueno, Martul, vámonos para o hotel, que temos que descansar, que mañán temos unha entrevista ás 8 da mañán co ministro de Cultura, ás 9 co ministro de Educación, que temos moito que facer e temos que descansar.
para que se vexa como era Castelao. Castelao non era así un home moi lanzado. E dixo, pero oiga, Castelao, pero onde estamos en Moscú, nun hotel ao pé da Praza Roxa do Kremlin, vamos dar un paseíño pola Praza Roxa, vemos o Kremlin, e logo vimos, deitámonos cedo, pero non nos vamos deitar ahora, que ainda hai sol e tal e cual. Bueno, convence de mala maneira a Castelao e van dar un paseo pola Praza Roxa, que sabes que ali está o Kremlin. E como ti non fixete o servicio militar, non, teño que aclarar. Nese momento que eles chegan ali, a guardia está entrando, a garda entrante está saindo a saínte. Isto pasa en todos os exércitos. Diante do Kremlin hai un corpo de garda, claro. Ali un capitán, un sargento, soldados e tal e cual. Sí. Entonces, ven a garda entrante e antes de chegar xa a saínte vai alá. Entonces hai un momento que hai un baleiro de poder. Entonces, eu digolle a Castelao, Daniel, chamabanlle Daniel, Daniel, é a nosa, vamos ao Kremlin. Porque claro, nese momento, nin a guarda saliente nin entrante se poden ocupar del. Castelao, teño que empurralo eu, e chegan ao Kremlin. A guardia non se enteraron, forman ali, dan uns gritos, estas cousas que fan os militares. En esto, todo isto, eu teño que contar o que el contou tamén, que na Guerra Civil Stalin estaba ali disfrazado con nome falso, cual é unha parvada, porque os outros eran altos dirixentes do Partido Comunista, pero Stalin era o xefe dun país, non podía estar e tal e cual. Pero iba todas as tardes á casa de Martul e da súa muller e do Pedrolo, como lle chamaba el o fillo Pedro. E o Pedrolo xogaba con Stalin e chamaballe o tío Pepe. Tío Pepe. E o día que non iba o tío Pepe estaba chorando todo o día e toda a noite. Bueno, tomaran moita amizade o tío Pepe e tal e cual. Bueno, isto convíñatelo en conta. En isto, Castelao morto de medo, chegan ali, hai unha porta que dá entrada ao Kremlin e Martul peta a porta. Abre esa porta e aparece o normal, un coronel. Estaba Stalin nun Consello de Ministros. Entonces o coronel colle o revólver e xa lle vai pegar 2 tiros. Que é o que ten que facer? Porque pensa que é un atentado ou así. Entonces Martul, inspirado, di: está o Pepe. E todos nós ali no café preguntamos: que Pepe? E di el: o Pepe Stalin. E o Pepe identificou a voz e di desde alá, desde o centro da xuntanza: Martuliño! Martuliño. Entonces o coronel que se les iba zaupar 2 tiros, enfunda a pistola e o Pepe Stalin ven cara a eles, dalle un abrazo a Martul e pregunta: quen é este? Quen é este? Que é un pouco displicente. Este é un diputado do Frente Popular. Ali o coñecido era el. E entonces a primeira pregunta que lle fai é: e o Pedrolo, como está? Acórdase de min? E dille Martul: non fala doutra cousa. Bueno, séntanse, explícalle quen é Castelao, están tomando ali unha copa de vodka, os ministros xa saíran porque, bueno, disolverase aquel Consello de Ministros, e cando están tomando unha copiña de vodka, oyen unhas gaitas. E Castelao fala por primeira vez e di: gaitas galegas. E Martul di: non, son zamoranas. Entonces os dous miran para Stalin para que el diga se son zamoranas ou galegas. Dice: ai, eu non sei, nin me meto neste pleito, que isto é unha cuestión de galegos, pero isto vaise resolver, vinde conmigo. Entonces van, abren unha fiestra do Kremlin e, en efecto, as gaitas non eran galegas nin zamoranas, eran 4 negros do Congo que iban tocando a gaita polo Kremlin, pola Plaza Roxa adiante. Por que che contei isto?
Vaya conto me contou, Vaya conto me contou. Bueno, isto está publicado por min, tería que contalo mellor, e tal e que sei eu, pero bueno, este Martul. Pero isto conteicho por algo... É que non sei como chegamos ata Martul, agora mesmo. Sí, Martul... Non, porque estábamos falando do papel... Estaba falando, é dicir, que significa ingresar no Partido Comunista daquela. Bueno, ingresar no Partido Comunista, eu sabía que me podían torturar. Por exemplo, eu recordo a miña muller, a madrileña, a primeira muller, naquelas datas, eu leía libros sobre a tortura, sobre todo un tal Aleph, un arxelino que foi torturado, tremendo, comunista e tal e cual, e dicíame a miña muller que moitas veces me levantaba gritando, porque, claro, se ingresas no Partido Comunista, podes perder a profesión, podes ser encadeado, podes ser exiliado, podes ser torturado, etcétera, etcétera. Son palabras maiores ingresar no Partido Comunista. Ingresar no Partido Comunista. Claro, e depende das tarefas que o partido che encargue, e aquelas tarefas que ti asumas. Eu sempre fun no Partido Comunista unha especie de verso libre, porque eu sei moi ben o papel que xogaba. Eu era unha especie de intelectual, un pouco notorio daquela, non os tiña máis notorios nese momento o Partido Comunista. Moita xente creía que eu era algo así como o que dictaba a política cultural. Non, porque eu nunca fun do Comité Central. Pero bueno, eu todo o que dixen sobre o problema da lingua, da literatura e tal e cual, era cousa miña, non era a doutrina do partido. O partido tampouco nunca tuvo unha doutrina moi elaborada sobre a lingua, como non a ten hoxe o PSOE daqui, nin nada desto. Sigue tendo unha visión tan catastrofista sobre o futuro do idioma? É que non hai razón. As razóns que había daquela para ter unha visión non moi optimista son hoxe máis poderosas, está claro. De quen fala galego? Hoxe falaba alguén galego aquí, da xente que está aquí? Bueno, é outra cousa. Bueno, teríamos estar ahora 15 días falando destos. Claro, é que os novos decides ingresar no Partido Comunista, era eso, como mínimo perder a profesión. Comprendes? De que van vivir os meus fillos? De que van vivir os meus fillos? Eu non era rico pola casa. Bueno, a miña muller no ano 62, a finais, fíxose profesora adxunta. Bueno, xa había aí unha cousa, pero outros comunistas nin sequera tiñan esa pequena axuda. E desde logo, bueno, en un momento dado, te atopaban en Madrid e tal e cual, torturábante, e arrancaban os testículos ou que fixera falta. É dicir, o Partido Comunista é a besta negra de Franco, Bueno, con toda a razón desde o punto de vista franquista, porque é o único partido que aguantou, que estuvo aí. Onde estamos outros? Onde estamos outros? Si, ETA aparece moito máis tarde, a UPG fúndase no ano 64, son media dúcia de persoas e tal. O Partido Comunista está desde o mismo 36, está aí. É dicir, a cantidade de toneladas de sofrimento que foi deixando ao longo do camiño no transcurso da súa vida os comunistas son toneladas de dor. Iso é tremendo. Bueno, estábamos... pero entonces o comunista ou aspirante a comunista que eu era e son, porque eu non son comunista, é unha grandeza que non teño. Seguramente cando sexa maior terei un compromiso e unha identificación co ben común, que eso é ser comunista. Pero de momento eu son do Partido Comunista. Cando eu vou a Moscova por primeira vez, cando vou a Unión Soviética, eu ingresei no Partido Comunista para acabar con Franco, pero, de alguna maneira, para que algún día se instaure un réximen político, social e cultural en que se produza un home que non estea condicionado pola codicia, polo diñeiro, pola desigualdade, polas injusticias. Un home que viva, que se eduque nunha sociedade que forzosamente ten que crear un home novo. Entón, eu cando teño a oportunidade
de ir á Unión Soviética porque o Partido Comunista decide que vaya eu en representación da intelectualidade galega, eu dixen, eu xa sei que a Unión Soviética supoñía que tiña algúns problemas, a revolución ainda era nova, a revolución era o 17, e ademais a revolución houve a guerra civil, etc. Pero eu, no meu entusiasmo, quería pensar que en todo caso xa se estaba producindo o home novo, que me iba a encontrar con seres humanos que latexaban de outra maneira, que empezaban a latexar de outra, que eso era o que me interesaba a min, porque os que se meten noutros partidos que non son os marxistas, que queren enriquecerse, tal e cual, están coa desigualdade, con todas estas cousas, e dentro da legalidade enriquecerse. E se non se enriquecen dentro da legalidade, dentro da ilegalidade. Pero eu metínme no Partido Comunista porque eu quería contribuir á aparición do home novo, e tiña que supoñer que na Unión Soviética había xa un xermolo de home novo. Non encontrei eso. E máis, recordo que unha vez, diante do Kremlin, paseando con Salvat, con Marcos Ana e con José Agustín Goitisolo, se non chorei, esvagoei, porque, sin que poida decir concretamente esta ou aquela cousa é a que me defraudou, eu o home novo non o encontrei. Que era polo que eu me metín no Partido Comunista. Bueno, tamén me metín porque había que loitar contra Franco, por lo tanto, sí. Pero ese día eu fixen un pacto comigo mesmo. Home, eu non sei se isto mellorará moito ou non, pero desde logo eu co capitalismo nunca máis vou estar. Entonces eu aí fixen un pacto co anticapitalismo. E, polo tanto, decidín quedar non no comunismo, na igrexa do Partido Comunista, porque un partido é sempre unha igrexa. A igrexa ten a súa liturxia, ten as súas estreituras, ten as súas cousas que sempre traducen mal o ideario, palidecen o ideario, estreitan o ideario, encorsetan o ideario. Todos os partidos son igrexas, empezando pola Igrexa Católica e por calquera outra igrexa. O ideario dos grandes ideólogos, dos grandes idealistas, dos grandes mártires, dos grandes heróis, non está nas igrexas. Pero só desde as igrexas se pode loitar, porque eu non podo chegar a Lugo e loitar contra Franco. Fago unha octavilla que unha octavilla moi ben redactada a favor dos obreiros de Frixa. E quen a reparte? Que contactos teño eu cos obreiros concienciados de Frixa para que eles as repartan o día seguinte antes de entrar no traballo, etcétera. Por tanto, bueno, hai que estar. Estamos condenados a estar nun partido, a estar nunha igrexa, pero condenados hasta donde un queira, porque se nun momento dado o partido está en contradición radical co ideario, eu voume, claro. E claro, podo fundar un partido, eso, pero bueno, xa fundar un partido. Bueno, e é verdad que hoxe xa non se pode fundar un partido, porque se quixera o comisario de policía de Vigo saber o que nos estamos falando, saberío. Así que hoxe xa aquela vida clandestina xa non era posible. E volvendo a... Ahora sí que podes preguntarme. Volvendo á actualidade, vostede que ten unha dilatadísima carreira que durante décadas foi sacando un libro por ano mínimo, dúcias de prólogos ata 5.000 discursos, sí. Que lle queda por facer a Xesús Alonso Montero? Pois algo dicíache privadamente antes desta conversa cara ao público. Fundamentalmente debería terminar de organizar o material literario que deixou Vitoria Álvarez Ruido Ojeda, a miña muller, que faleceu no en setembro do ano 18. Repito, ainda que hai persoas que destas cousas saben máis que a min, que ten as claves para entender eses manuscritos, esas notas, eses apuntamentos que están en dúcias de carpetas, en máis de medio centenar de libretas, son eu.
Entonces, eso é a tarefa fundamental e prioritaria que teño neste momento. Pero, bueno, ao mesmo tempo, pois, hai que facer un prólogo, dar unha conferencia, bueno, facer un libro que é oportuno nun determinado momento, e, bueno, pero eu non sei se xa poderei ir conxugando, non sei se me quedan máis de 30 ou 40 anos de vida, por lo tanto, teño que andar con moito cuidado. Vostede que ten realizado a biografía de tantas persoas tan importantes, non? A vostede como lle gustaría que o recordaran? Cando pasen os anos e volvan a reler os seus traballos e reler as súas... Gustaríame que me recordaran ben. Sí, vamos a ver. Cando un di gustaríame que me recordaran por este aspecto, por este traballo, por este libro, por algo que un fixo, non? Eso quere decir que un está convencido de que fixo algo importante. Claro, entonces aquí se cadra falla esa premisa. Fixen eu algo importante. Bueno, de todos modos, eu sempre digo, vamos a ver, non quero deixar de contestar. Eu sempre digo, eu son un canalla, eu son un malvado, son unha mala persoa. Últimamente menos porque antes levantábame cedo ás 6 da mañán, ás 7 da mañán, empezaba a facer falcatruadas ás 7 da mañán. Agora levanto máis 10 ou ás 11, non sei se son mellor, pero son menos malo, porque fago menos falcatruadas porque estou dormindo máis tempo. Pero arrepíntese de algunha falcatruada, non? De algunha aldea na que se ten metido? Das falcatruadas de todas. E de algunha aldea na que se ten metido, que son varias? Sí. Non, o que quero decir é que é o que fixen eu. Quen son eu para decilo? Eu creo que o terán que decir os demais. Vamos a ver. A min gustaríame, en todo caso, desde hai moitas décadas, eu detesto o capitalismo. Polo tanto, eu morrerei pobre, son pobre, eu teño unha xubilación, eu son un xubilado, eu son un privilexiado ao lado de millóns de africanos que neste momento moitos dos seus fillos non teñen medio euro para unha pastilla que lles curaría calquera das moitas enfermedades que teñen. Ao lado dese son un privilexiado. Ao lado de outra xente, a paga que me dá a min o Estado por ter sido funcionario docente durante tantos anos, bueno, é unha paga ridícula ao lado do que gana certa xente, pero son un privilexiado ao lado de millóns de seres humanos, sin ir máis lonxe dos de África. Eu creo que desde que teño uso de razón democrática, como decía Vázquez Montalbán, tratei de poñer a miña vida e a miña obra literaria, erudita, crítica, poética, etc., etc., bueno, ao servicio dunha causa que me parece a causa máis nobre que deu a humanidade. Eu creo que a música máis nobre que soou na historia da humanidade é o marxismo. O marxismo que logo se articulou pragmáticamente en partidos, empezando polo Partido Comunista, e hai moita diferencia entre o Partido Comunista de Corea do Norte hoxe e o Partido Comunista de Toyate ou de Berlinguer ao final da súa vida en Italia. E hai moita diferencia entre o que se lle atribúe a un dirixente comunista chamado Stalin e un home que sempre foi víctima do capitalismo e do fascismo, como Antonio Gramsci, que escribiu a súa extraordinaria obra literaria e epistolográfica nas cadeas de Mussolini. Bueno, eses son os meus referentes. Bueno, si eu contribuín mínimamente, é case unha agulla nun palleiro, é unha area no deserto, a que esta causa vaya adiante, pois, se me recordan por iso, é o único que de verdade me agradaría. Moita xente dime, pero vostede sigue sendo comunista. Dice, é que miren, é que o comunismo é a alternativa, porque todo o demais é capitalismo,
Pero o comunismo non é o comunismo de Corea do Norte, nin é o comunismo das purgas de Stalin. E das purgas de Stalin habería moito que falar, pero esa é outra cousa. Eu, como verá, eu non me metín no partido. Eu sabía que cando me metía no Partido Comunista non me metía para torturar, máis ben metíame para ser torturado. Para ser torturado, por qué? Para que a duquesa de Alba tuvese máis latifundios, para que a duquesa de Alba, Chávez, que logo resultou un corrupto, o presidente de Andalucía, lle dera a medalla de ouro de Andalucía. A duquesa de Alba hai que darlle a medalla de ouro de Andalucía, e un zapateiro remendón, que vive en Huelva, que ten 8 fillos e que traballa día e noite para él, a él é quen hai que darlle. É que vos non sabedes o que é ser socialista e marxista e anticapitalista. Vos estades coa duquesa de Alba. Chávez e o Partido Socialista estaban coa duquesa de Alba. A duquesa de Alba é un enxendro que anda por aí. Polo tanto, bueno, si me recordo. Pero moita xente agora fala como perdoándoche a vida, pero vostede ainda está con eso do comunismo. Mire usted, a nosa causa é unha causa que vai de derrota en derrota, pero hasta a vitoria final. Nós somos soldados derrotados dunha causa, dun exército invencible, e se non é así, mal irá o mundo. O mundo ou será socialista ou o capitalismo destruirá o planeta Terra. Pois eso, Alonso Montero, moitas grazas, foi un auténtico placer. Bueno. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.